Pero que carallo te ris ti? Eu, de ti é obvio. Que carallo te ris de min, que son eu? Un famoso cómico, actor, ou físico, ou numerólogo, ou algo. A ver, de que te ris ti, mona? Porque o único que fai gracia aquí é a tua Hai cara uns de días droga. atendiches unha señora. A unha señora maior, recordas? Así, un pouco beata ela. Ah, sí. Señora Consuelo. Señora Consuelo, unha señora moi educada e moi xenerosa, por certo. É a miña boa. Ah, é a tua boa. Sí. Así que eres o neto favorito, a señora Consuelo. Bueno, pois, con esa pinta de vaquilla que tes, de robar Opel Kadett, Eu Porque son ten ese neto. dúbidas do teu irmán, que pensa que é homosensual, É que a muller está un pouco confundida. En realidade, o aliado co demo son eu. Ti, sabes, estou máis confuso que... Estou máis confuso que a balea que tragou a Jordán, Miguel Jordán, o famoso profeta. Sí. Pero que carallo queres marchar de aquí? Entre ti e máis eu. Non fai falta que a miña boa se entere nunca. Ademais, sei que fai chanchullos contigo e que lle levas a conta dos cartos que nos dá a min e a meu irmán. Eu quero que siga sendo así, pero cunha condición, que me des máis cartos a min. Pero... E o teu irmán vaquilla? Que máis dá? Ele é parvo. Non sei, a mí isto soame un poquinho mal, Bueno, papito, se non queres facer trato, sempre che podo facer un perfil falso en Grindr, da Di Bendito 21. Que pensaría a xente da parroquia se se enterasen de que o cura un desviado, Así quizáis non te farías tanto chulo. Ai, Jordán, Moi ben, pois faremos o trato, Jordán, Moi ben, Eres avispado, Eres avispado, Eu sabía que eras listo. Sí, claro que sí, Chema, fillo de... Consuelo. Neto, non? De Sí, Consuelo, neto de moi ben, Consuelo. pois... Adiós, papito. Veña. Es que mira, te la cabeza como del pillo. Béxote. Carallo, como veñen de preparados os millennials. Ui, válgame Deus.